identifiqueime moitas veces co meu traballo. E incluso dentro das compañías foméntase que esa alienación e úsanse cousas como sentir as cores, non? Como isto do fútbol, sentir as cores da túa compañía. O seja, ti eres parte, non? Desta casi doutrina, non? E cando se fala da política de empresa, como se fose un evanxeo. E eu que traballei nese corazón da empresa, que lle chaman corazón, para que che quede máis bonito. Pero o departamento comercial, que é a parte máis importante dunha empresa, porque non se factura en facturación. En facturación faise traballo administrativo, de encher. Factúrase no departamento de ventas. E se ti traballas aí, como traballei eu, e és unha mente reflexiva, e tes así valores que para ti importan e que queres que haxa esa coherencia entre os teus valores e como vives, estás a cada paso traspasando os teus propios límites da ética de vida, da tua ética de vida. Que sei, vendendo cousas innecesarias ou nas que non crees. O meu exemplo máis claro eu traballei en 2 compañías de seguros diferentes, unha moi grande, unha multinacional e unha nacional. Eu nunca vendín un seguro de saúde, nunca o recomendei, e incluso de cara a persoas, non, que chegan á compañía e que estás ti un pouco de titora, mentora, que, claro, isto tamén cambiou a linguaxe. Non sei, non sabería dicirlle á persoa como argumentar un seguro de saúde para vendelo. Porque eu non creo niso. Eu creo na sanidade pública. E creo na necesidade de que a xente a use. Para que non pase, pois o que pasou un pouco, que desde o clasismo é ter sanidade privada, se liberou nos tempos de bonanza un pouco, por exemplo, a atención primaria, e permitiu ir facendo eses recortes pouco a pouco. Logo veu a crise, e pouco a pouco tamén a xente foi abandonando esas pólizas, e hoxe temos 15 días. Súbeche a temperatura hoxe, e ti podes ir dentro de 15 días, se non morreches antes. E saturas, por exemplo, as urxencias. Pero a atención primaria, aquí Foucault ten un estudo sobre biopolítica, de como podemos normalizar e influir a poboación para ben, neste caso, dende un sistema sanitario. Así é como chegou o normalizar as vacinas. Non? É dicir, a ver, tens que vacinarte. E a prevención, en xeral, e iso fixose da atención primaria. Iso é biopolítica. Quero dicir, iso naceu no que Foucault chamou biopolítica. Por iso, por exemplo, eu non creo na sanidade privada. Ainda por riba eu tiven a posibilidade de vela desde dentro. Eu tiven a posibilidade de ver o que pasa cando ti chegas a un hospital privado coa túa póliza full Premium Plus, pagas un pastón, e o hospital quere facturar e a compañía non quere pagar máis do que sexa necesario. E ti estás ali mal, xa non vou dicir a morrer, ti estás ali mal, encontraste mal, e
estáse negociando coas probas ou tratamentos ou tempo que ti vas estar ali. Porque hai unha compañía que ten que pagar e quere gastar o mínimo, e hai outra compañía que quere facturar. Isto é un seguro de saúde. E isto é o que pasa. Detrás da túa gran póliza de saúde, cando ti estás ali, polo que sexa. É inhumano. É inhumano. Que capitalizar a saúde é a cousa máis terrible que eu, ademais, tiven a oportunidade de ver, non? O seja, xa de casi facerte aquí está a persoa que non se atopa ben, que eu que sei, dá igual, foi a un restaurante, comiu algo en mal estado, está ali, sabes, que caja por sí. Quero dicir, e aquí hai dúas empresas, sabes, nunha relea. Uf,